Pois acaba de sonar o teléfono, Pepe. Oi. Ui, Pepe, estáse poñendo máis nervioso do que chegou. Imos levantar o teléfono. Cambiou a cara. Imos levantar o teléfono, Pepe. Veña, que vai haber sorte hoxe aquí. Que tal? Moi boas tardes. Hola, boas tardes. Hola, con quen falamos? Con Manuela Hola, Manuela, desde onde nos chamas? do Grove. Bueno, máis preto non pode ser. Cantos anos Creo que tes? 69. 69 anos, Manuela do Grove, ben, porque 67. Gústache bailar, porque eso é importantísimo, Manuela. Moitísimo. Bueno, vale, eres cariñosa, Manuela? Supoño que sí. Que eu digo o contrario cando me conozca. Pepe quere unha relación, el di, formal. Habría que ir coñecéndose, pero fala dunha relación formal, Manuela. Por suposto, hai que conocerse primeiro. E falando, pouquinho a pouco. Pepe, dille algo a Manuela, non? Ou pregúntalle o que ti queiras. Pois nada, agradecer que bueno, de entrada que vexa algo en min que lle gusta e agradecer que chame e que, bueno, cando antes que poida, pois que me vou a comunicar con ela, se ela o quere. Manuela. Ademais de Sanxenxo ou de Dena ao Grove hai 15 kilómetros, non hai nada. Non hai nada. Nada. Claro, pero mirade unha cousa, verdade, Marcial, nós propoñemos sempre que vos podades conocer aquí no noso plató, Manuela. Bueno, todo se andará. Todo se andará. Non sei, nós propoñémoslo porque podemos facervos un encontro bonito, é unha forma segura de que se vos desplazades, imos vos a buscar a casa, ao Grove, a Sanxenxo, traemos vos aquí un ramiño de flores, unha merenda, se vos apetece, nós propoñemos este plató para iso. Unha mariscada, non? Que tal? Tamén. Vale. Pero mira, público, pero vamos, unha marisca. Pero entón o marisco Manuela trailo ti, dai do Grove, non? Non hai problema, non hai problema. Bueno. Estou pensando eu que si... Pepe, pon o viño, xa temos aquí. Sin problema. Si ese encontro... con un vasiño, Digo que si ese encontro se fai aquí no programa, no plató, Sí. eu aproveito para coñecer a Manuela. Porque a min esta voz soame moito. Ui. E eu a Manuela coñezoa dende hai moitos anos, pero non físicamente. Bailaste las noites con Manuela? Eu creo que sí. Ai, non sei, bueno, Manuela, eu aquí non vou dicir nada porque o millor, que tes este plató aberto e aquí despexamos tamén a dúbida de Marcial. Vale, podo decirle algo a Marcial? O que queiras, é a túa casa esta, Manuela. A ver, Marcial, me conoces físicamente. Marcial, onde te acabas de meter, Marcial? Coñézote físicamente. Personalmente coñecémonos. Conocémonos físicamente, estuve no que anda aí contigo. En la luna, conocestes a Marcial? No que anda aí, dixo, non na luna. A luna tamén suelo ir, pero a Marcial, no que anda aí, Marcial, acórdate cando fun a conocer a Ana de Chapa. Ah, sí. Agora caio. Pero a min soábame sobre todo a voz de tantas noites de radio. Aproveito para decirlle a Pepe... Isto xa é para tomar un café, un mariscado no Grove. Aproveito para decirlle a Pepe que cuidado que me parece unha bendita persoa Manuela, Bótame unha man. Imos facer unha cousa, Manuela. Imos de pasar o teu número de teléfono a Pepe, paréceche? Estupendo. E o que tu veras con Marcial non fai falta que o contes, vale? Bueno, a ver que é isto. Teño confianza con él. Ai, por favor, que non é nada mal. Vai a ser un cambio É un cariño, Manuela. Esperamos polo marisco do Grove aquí no programa, vale? Tomamos a palabra. Dico grande, Manuela. Igualmente para todos. Veña. Bueno, Pepe, pois pasaremos o número de teléfono de Manuela, vale? Mais a listiña de todos os teléfonos das persoas, das mulleres que chamaron aquí ao programa. Eu insisto, o plató está aberto para que vos veñades coñecer aquí, con marisco ou sen el, eu vale? non teño problema ningún, xa o dixen antes aos compañeros tamén que me trouxeron, que isto... Sí, a redactora Antía, que estivo contigo. Eu xa estuve máis dunha vez na televisión, na radio tamén, entonces eu estou na miña casa, como te ben dices, e sea que... Tratáronse ben no programa? Sí, perfectamente. Pois eso, o que non queremos. esperaba, que xa o comentei, é que me foran a buscar.
Se me van a buscar, me van a levar, que máis? Dame de comer, que máis? Que máis vou pedir? Eso é este programa, Home, eso é este programa, podo pedir, Pepe. que xo dixen en broma, podo pedir que me fagan un contrato para vir aquí todos os días. Pero que aquí, ahora, a xente aquí vénsenos arriba dunha maneira, Pepe, ahora xa queren contrato todo. Mira, o contrato non, pero unha actuación musical si che imos a regalar. E podes te levantar a bailar tamén se queres, Bueno.